Hai 7 anos, a esta vivenda da rúa Carrasqueira en Ribadumia obrigáronlle a recuar o muro da súa finca. Unha obra levada a cabo que deixou dous postes da luz abandonados, agora en metade da estrada. Unha veciñanza da zona denuncia a perigosidade deses paus. Lo hacían para que pasaran los camiones, daban para dentro las casas, los muros, para que pasara un camión por ahí. Non puede pasar tampoco. Aquí no puede pasar ningún camión. A nosotros nos vino uno una vez para traernos unas cosas de la cocina de hierro y no fue capaz de dar la vuelta. De feito, segundo advirte, os postes xa provocaron ata sete accidentes. O máis importante, contra este muro. Allí en aquel de allí hubo un accidente bastante grande, se ve allí el muro cómo está cambiado, porque en vez de dar contra la columna, se fue contra el muro para no dar contra allí, que se mata a la persona que fue allí. Pues es igual, seguimos de la misma manera. A veciña foi unha das que chocou cos postes co seu coche esquivando a outro vehículo que circulaba pola estrada. Tamén denuncia que a perigosidade é aínda maior pola noite. Oscuras y bastante tráfico, porque por aquí se mete mucho coche, porque ahí está el lugar, el bar de Pintos, y la gente pasa, es que pasamos, es normal, y está en el medio y medio. Nosotros dormimos ahí, con la cabeza pegada a esa pared. No es normal los frenazos que se escuchan y las cosas que se ven. Son siete coches que ya dieron ahí. A veciña non entende como non hai ningunha sinal de advertencia na zona. Y por lo menos que le pongan una señalización. Ahí no hay ninguna señalización de nada, ahí no hay peligro de nada, ahí hay una columna en el medio y medio, allí hay otra, y se acabó. Segundo explica, Concello e Fenosa pásanse a pelota culpándose os uns aos outros, pero ningún fai nada. Ni los de Fenosa, ni los del Concello. El Concello salta la pelota a Fenosa y la Fenosa salta la pelota al Concello. Total, yo fui a decírselo al alcalde como si no dijera nada. Le dejé tres o cuatro mensajes, como si no hubiese dejado nada. Aquí no existimos para nada. A veciña xa interpuso unha demanda contra o responsable dos postes polo accidente sufrido. Tamén advirte que continuará mobilizándose ata que non retiren ou movan os paus da luz da súa actual localización.